É que parece que caeu John Ram, o golfista. Estás ben? Estou ben, estou. Sí, veña. Pois eso, moito cuidado en países como a Estados Unidos, se viaxen a Nova York, que vos poden cobrar por atendervos se caedes na rúa como lle pasou a esta persona ignorante. Ven a túa muller por aí, non? Ven aí, ven aí. Venga, aplauso grande para Eva Iglesias. Que sí, estate tranquila. Mamá, estate tranquila, sí. Pero ti que fas na cama ás 6 da tarde? Ah, claro. Sí, que eu estou ca hora de Nueva York, non me daba conta. Que faz? Está vivo, sí, está. A ver, non foi nada o que pudo ser peor. Porque onte subímonos á Estatua da Libertad. No, mamá, si cae dali non rompa perna, rompa cabeza, coño. Sí. Pero xa está. Xa avisamos a urgencias e xa estamos esperando pola ambulancia. Venga. Xa che vou contando cando estemos no hospital. Venga. Chao. Perdón, estamos chegando xa. Ponte aí, Paco, cuidado. Hola. É que Servicio Emergencias de Nueva York, metémoslle un pouco de película, sabes? A ser... Aí xa vai a... Que tal? Bueno, vamos alá. É usted a vítima, quen é? No, o meu marido. ¡Ostras! Caeu e rompeu unha perna. Sí. Bueno, logo. Esta caeu aí estorba muchísimo, E que facemos agora? Dios, adianta aí. Alá. Quedou moi mal sitio. Paco, móveme un pouco para ali. Apártame un pouco. Apártame un pouco para diante. Non, empuxa, non tires que non podes con el. Non podo. Empuxa. Dale un pouco ali, pai. Aí, xa está, aí está. Bueno. A vítima é ele, non? É o meu marido. Bueno, entón vai meter que firmar aquí, se pode, vale? Aquí. Pa qué? Aquí pon, aquí certifica usted que non tirei eu. Nin o meu compañeiro Paco. Isto está mal, Francisco? Aí. E tamén di que se usted está embarazada, eu non teño que pasarlle pensión ao fillo. Vale. E depois dice que a persona que... É unha persona solo, non? É unha Sí, sola. sí. Vale. Que é o seu marido. O meu home, sí. Di que se o seu marido se pon tetas, ella explota nun avión, eu quedo libre tamén de toda cosa. O te vai unha firma. Bueno, Si pode atender rápido Veña. ao meu home, porque vamos ten a xa, perna vamos xa, rota. veña, vamos xa. Ten que Estas cousas canto antes se pillen, Claro. canto antes se pillen, millor. Sí. Teñen ustedes ambulancia? Trouxeron ambulancia ustedes? Que vou traer ambulancia. Suerte que teño un Ford Fiesta e pouco máis. Xa. É que aquí en Estados Unidos, a Nueva York, a sanidade non é como en España, a caño aberto, Aquí cóbrase todo. Aquí hai unhos gastos de gestión. Xa me dixo miña prima que estuvo aquí hai un mes. Claro, aquí se queren que poñamos nosa Fixemos ambulancia. Fixemos un seguro de viaxe. Aquí está a póliza. Tes unha manta para tapalo, algo, non tes nada. Non ten frío, Poño o teu chaleco por encima. Algo abrígalle, non moito.
Un seguro de Este é o viaxe seguro. que nos cubre. Sí, pero... Aí. É que este seguro non lle cubre... El caeu. El caeu. Caeu de moi alto. No, tropezou aquí e caeu. Sí, sí. Vale. É que isto non lle cubre caídas. Este seguro cúbrelle se o come un cocodrilo. Coño. Pero hai cocodrilos aquí en Nueva York. No, por eso lle cubre eso. Este seguro realmente é como darlle unha fregona a un esquimal. É dicir, non Non val vale para para nada. nada. Pero Perdón, Xa, un momento, hombre! Perdón. Non quero interrumpir, pero a mí a perna daime de carallo, Bueno, tranquilo. Non hai que poñerse nerviosos. Vamos sentar que ahora mismo tamén eu levo todo o día zumbando. Toño, Que iba a dicir? ponte tranquilo que estás en boas mans, xa está aquí o médico. Sí. Bueno, tranquilidade. Van querer ambulancia, entonces? ¿Qué? Van querer ambulancia? Sí, Sí, veña, vamos por nada. Vamos con a ambulancia. van chamar unha ambulancia. No, chamar, no, primeiro vamos cobrar. Primeiro vamos a pasar o TPV. Ahora, os cartos non importan, Non importan de Os cartos momento. non importan. Xa veremos. Pero canto é a A ambulancia que a quere grande, rápida, que ande. Con que colla Veña, el son dentro. 25 euros. Por favor, Sí, xa vai. que non me importan Tranquilo, os home, cartos. que por 25 euros non vamos a andar xogando. por eso que non Pois xa importan os está, cartos. tranquilidade. Son 25 euros a baixada de bandeira. Isto é como o taxi. E despois a clavada ven por quilómetro, non? E o quilómetro serían 20 céntimos. Como se son 900, que máis dá? Bueno, a ver, as cousas como son, tranquilidade, son a 20 céntimos o quilómetro. Sí, o Bueno, que problema, que aquí en Estados Unidos non hai quilómetros, hai millas. E a como é a milla? Isto xa lle tería que decir ahora mesmo. Que a perna que a teño rota. Pero cala a boca, un momento! Que a perna que a teño Joder, rota. Pesado, pesado, hombre. macho. Que non imos a andar mirando os cartos. Ten frío aínda? Se ten frío, tapámoslo cunha valla destas, un pouco. Non Mire. teño frío, teño a perna rota. Sí, xa o cal, esta. Esa. Que lle vai dicir eu? Sería en total, ao ser claro, son centímetros cúbicos, yardas. Como centímetros? Bueno, máis tal millas sería... Queren ir ao hospital ao que está máis cerca ou lonxe? A min nos danos igual, verdad, Paco? Nos, que prefieren ir ao hospital que está aquí pejado ao lado ou que está no outro lado? O meu cerca, non? Pero onde É queda? moito mellor carretera ou outro, das máis volta, pero é moito mellor carretera, Pero, Por favor, escoita, Se queren ir pero ao... o hospital cerca, onde queda? Está aquí na 47. Se queren ir ao hospital da 47, son 4 ou 5 kilómetros, serían 4.800 dólares. Tú se queres algo, se queres cobrar algo, tamén podes. Toño, ti prefieres ir ao hospital andando ou na ambulancia? andando a donde? Hospital! Pero como vou ir andando se teño a perna rota? Porque di o fulano que son 4.000 e pico dólares Cos- por ir na Que ambulancia. os cartos non Me importan. cago en la madre que me parió. Ainda non vimos nada de Nueva York. En Nueva York vese andando, Sí, andando. eso é verdade. Pártalo. Por favor, Solta! por favor, non Por favor, que ten, está planchado pola mañá. por favor, non ten nada para quitar o dolor. Teño pó dolor tamén. Es pesado, Estamos todos nerviosísimos, Para un momento, para un momento. Este pó dolor. E canto sale quitar o dolor?
Por favor. Espera un momento. Doille moito. Por favor, que sí. Canto máis lle doi, máis caro é. Claro, isto vai por... Isto hai que tomar unha cada 8 horas para o dolor. Isto serían $800. Carallo, Vale. pa aspirina. A auga ten que poñela usted, Por favor, hombre. Non quero ou non? $800. Tamén teño un que é familiar, que sería para os dous, en tamaño grande, pasa que tiría que romperlle unha perna a usted. No, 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 Sabes? no, no. Teño aquí noutro, Eu que este é tamaño familiar. Por favor, Eu non rompín a Por perna. favor. Eu non rompín a perna. Eu non rompín a perna. Ti con tal de levar a contraria, non. A que vou sola a ver Nueva York, que eres ti solo que Xa, tiraba. vale. Xa, es que tiña culpa de que caeras como unha mona. Andas apampanao pola vida, coño. Toulle... Mira, toulle mirar a atención a Paco, que o vexo moi nervioso. Por favor. Pérez, Por favor. era un pouco. Estás ben, estás a mínima un pouco alta, pero... Estás ben. Por favor. Xa vai. Entón, que queren o medicamento, sí ou non? Sí. No. Sí. No. Sí. No, para, hombre, que teño eu aquí? Pero por favor, hombre. Espera, Teño eu aquí o gel frío calor, que é analgésico. Isto é efecto calmante. Como? Pero esos son os geles frío-calor que son para Son tracatrá. Pero ten efecto calmante. Pero o aparato teño ben. Bueno, polo menos desde a última vez. Pero non lle fai mal un pouco como teño eu. Un Pero pouco que como teño eu. que este non toca nada. Nada. Que teño a perna rota. Frío-calor, frío-calor. Mira, aí vai. Aí ten. Ala, ese xa o leva posto. Non trouxamos nin unha toalla. Por favor. Límpese aquí, límpese Por aquí. favor. Ahora lubricado xa vai. Igual me resbala na Temos camilla. que ir solucionando o problema un a un, Sí. vale? Tranquilidade. Tranquilo, tranquilo. Que ibais? Non me podes subir á Sí, camilla. xa a camilla van querer a nos ou teñen ustedes camilla? Vamos a ver, viñemos Trouxeron 5 cam- días, non trouxemos Hombre, camilla. pero- Límpese aquí, que parece, límpese Non aquí. costaba Por nada favor. traer unha camilla cando é así. Ah, pero por que non favor. contábamos que Xa, caera. bueno. sabes? ¡Ay! Pero mira, cara rompe collóns. Pero Coño. doime a mí máis que a usted. Por favor, sáqueme este dolor, cueste lo que cueste. Bueno, Pero sabes ti xa si tes dolor? A mí la ¿Sabes? perna, que me doy a perna. Cara, sabes ti si tes dolor? Terá que decir o médico A mí dame si tes perna. dolor ou non. Este Terá te- que decir Que me o doy a médico. perna. espera! Isto hai que leválo colgado do brazo, así, do ombro. Por favor. Por favor. Pero que quere? Léveme facer unha placa, cueste lo que cueste, Unha por favor. placa. Bueno, unha placa Por vamos a favor. facer. Unha Por el placa. amor de Dios. Unha placa vamos a facer. Tome. Tranquilo, tranquilo. Vale. Tome. Venga, Que quede con móvil. Vexo mal, traga para aquí. Queda Vexo con mal. móvil, con reloj, pero léveme facer unha placa, por favor. Por misericordia, por humanidade, vámoslo levar a facer unha placa. Venga, vamos. Sí, caeu, sí, ok. Ostra, xa non... Aguánteme aí. Trae camilla. Ei. Trae camilla. Para, que estaba o meu marido antes. Sí, pero é que este trae efectivo.